Está claro que se nos convenceu durante moito tempo que a globalización, os estados, estes modelos, a modelo da Unión Europea era algo positivo para nós. Se non é positivo para os cidadáns, para o paisano, como decías ti, quen está detrás? É dicir, se os estados e os políticos rotan, é dicir, non son a Unión Europea non pertence a unha serie de burócratas fijos, non? Rotan, son elexidos ou non elexidos, pero vamos, hai un movimento. Quen está detrás deste movimento globalista? Quen está detrás desa Unión Europea que non para de... Quen se beneficia? Vamos a ver, se benefician basicamente as élites políticas que están interesadas en eso. Cuanto máis grande sea a Unión, aqueles... Por eso digo que comparemos con os Estados Unidos cando aparecen. Repito, os estados... Quer decir, cando aparece Estados Unidos, os estados non se discute teóricamente se tiñan dereito de secesión ou de nulificación. Desde logo, dereito de nulificación tiñen, que é o equivalente casi a secesión. Nulificación, quer dizer, que unha lei que ven de arriba non temos por que acatala. O sea, temos dereito a rechazar ou rexeitar unha lei federal, simplemente, non temos por que acatala. Entón, é o equivalente, o máis parecido que hai a secesión, simplemente unha lei que non a queres aceptar, non? E como se foron aqueles poucos burócratas de Washington, se foron facendo co terreno, non? Con esta lógica, máis grandes mellor, e cosas polo estilo, e pluribus unum, e cosas polo estilo, non? Ese tipo de cosas. Empezaron con isto, pero empezaron lentamente, hasta que despois da Guerra Civil, pois foron capaces de facerse con todo o poder, e eliminaron, pero foron esas élites. E agora hai estas élites tamén. Cuidado, coa complacencia das... A ver, eu estou vendo ahora que os nacionalistas cataláns, que supostamente son nacionalistas, supostamente, para mí non son, están aplaudendo a mutualización da deuda, que lle quiten a deuda. E nacionalistas galegos tamén. Non pode ser. Os que non estudiaron nada, quer dizer, non estudiaron nada de que vai isto, porque estamos seguindo o mesmo proceso que seguimos Estados Unidos. Non, dice Europa, trae para casa a deuda, home, que la pago yo. E en España a señora Montero dice, trae esa deuda para aquí, home, que la pago yo, que soy moi generosa, que soy moi buena. Non se me explico, non? La mutualizo yo, non? Vale, pero que decir que quen queda con control do crédito, e iso dixo moi ben foi a única persona que yo oí decir, que é conselleira de Economía de Extremadura. Lo que quieren hacer estos es quitarnos el crédito a las autonomías, que no podamos salir nosotros a pedir prestado. Efectivamente, mira como acertou, efectivamente. O entendeu a primeira, é dicir, que non queren que podamos pedir prestado non só, que non podamos, digamos, valernos por nós mesmas, ou que podamos, digamos, ter unha política fiscal sana, sino que sempre dependamos de papá a Madrid. Pero cuidado, ese mismo de papá a Madrid está facendo con papá a Bruselas. Dice que papá a Bruselas, non, eurobonus, eu para a COVID, non, para euro... Next Generation. Así salimos creamos prosperidade industrial facendo papelitos, ou ni siquiera papelitos, apuntes electrónicos ou euros digitais, que é o último grito, non? Digo, que bien, que buena es Europa, que nos paga la deuda. E iso, para que credes que creo que o proceso é o mismo. Esas personas que están aí, que son... Rotan tamén rotan os políticos, pero es que rotan, que van a ver von der Leyen despois de acabar aí, vai acabar pidiendo por la calle ou le van a buscar outro puesto. Por eso digo que a veces hai que ler os vellos clásicos, como os italianos, a Mosca, que é un autor que me encanta cando escribe La clase política, ¿no? Que dice que quien manda son a clase. E cuidado, la clase política dun Estado non son... A ver, por exemplo, unha persona que traballa para o Estado, un bombero, un policía, un celador dun hospital, unha enfermera, un profesor do instituto, traballan para o Estado, pero non son Estado, non son a clase política. A clase política dice Mosca que son 5 ou 6 mil personas, non máis. Pues esas 1000 personas estés aí en Bruselas, non é el que manda así. E cuidado, acaban el puesto, pero non acaban en el paro, ni en el paro obrero, ni en cosas polo estilo. Normalmente pues, te fan embajador en la UNESCO, te fan embajador, non sei que, sempre acabas en algún sitio, non? Te fan un comisario de algo, te fan... A eso me refiro. E esas élites, cuidado, coa complacencia dos Estados. Igual que vemos que a complacencia das autonomías es que le pague la deuda a Madrid. O Madrid no, que le pague la deuda el gobierno de Madrid. E, de feito, o goberno de Madrid fai ben a protestar. Esa élite política sería unha élite política equivalente, por exemplo, ao Partido Comunista Chino. Efectivamente. Non a todo o Partido Comunista Chino, pero sí. En Europa é máis etéreo, non... Pero hai unha élite de eurócratas que creo...
Por exemplo, creo que os europarlamentarios non pagan impostos. Eu sempre conozco algún e me dixo que compraron o coche alá porque non pagaba impostos. Non, quero dicir que é unha élite, pero as élites non son moita xente, son pouca xente, que pasa que son suficientemente hábiles para, digamos, para facerse co poder. Algúns lle plantan cara. E cando plantan cara, reaccionarios, fascistas, hai que non sei quanto. Bueno, a ver, están plantando cara, dicindo que é mellor, así, en Europa, mellor que haya 30 estados que haya un solo. Eu, dende a ignorancia, se me proxecto 10 anos atrás, eu pensaba que a Unión Europea, por exemplo, por falar dun específico, estaba potenciada ou asiente o que a razón da creación da Unión Europea era para que o mercado, para expandir o mercado de consumidores, para que as multinacionais europeas tiveran un mercado interno que permitiera competir. Pero se non, entón, eso sería que esa Unión Europea está movida por os grandes capitais europeos. Pero se non é así, bueno, é o que me distiga. A ver, como sempre din, a Unión Europea é isto. No, pero... Que é isto? Isto é o aceite en sobres, cosas polo estilo, que queren prohibir dar azúcar. Expandir un mercado non se fai de forma positiva, sino de forma negativa. Ti expandes un mercado simplemente quitando túas fronteiras, quitando todo o arancelo, quitando o imposto non, as tarifas, quitando, non creando, quitando. De feito, Andorra, de hecho, Mónaco comercian con todo o mundo, non ni siquiera un mercado europeo, os multinacionais teñen todo o mundo para elas, ni siquiera a Europa, todo. Entón, por eso eu aplaudo o mercado común, pero por que dicen que o mercado común e a Unión Europea é lo mismo? Aí está a falacia, non é lo mismo, porque a Unión Europea sí que xa empeza a ter poder executivo, xa non é unha cousa que entre nós comerciamos, sino que hai unha superestructura, von der Leyen, toda esta xente que están ali, todos os comisarios, esta xente así tanta, que teñen leis executivas, por estou dicindo, isto é unha lei executiva, algún lobista se lle ocurriu, non sei por qué, é que tiñan unha fábrica de máquinas desto.